Bos días, abrimos a sesión ordinaria do mes de xullo. Aprobación da ata sesión anterior do 30 de xuño de 2025. Algúnha intervención á acta? Non hai. Votamos. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Sí, bueno, coa abstención de, bueno, que ainda non tomou posesión, así que é unanimidade. Vale. Segundo punto, ahora sí. Toma de posesión do concelleiro do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, don Bruno Duto Acuña. Secretario? Sí. En sesión ordinaria celebrada en data 30 de xuño de 2025, o Pleno Municipal acordou tomar coñecemento da renuncia presentada por dona María Victoria Alonso Méndez do cargo de concelleira, remitindo a certificación de acordo á Xunta Electoral Central para que expedise a credencial acreditativa de don Bruno Duto Acuña, candidato seguinte na lista do Partido Socialistas de Galicia PSOE, para que poidera tomar posesión do cargo. Tendo constancia na Secretaría da credencial do concelleiro expedida pola Xunta Electoral Central con data 14 de xullo de 2025 e que foi formulada por el declaración de bens patrimoniais, así como das causas de posibles incompatibilidades e sobre actividades que poidesen proporcionar ingresos económicos, os efectos da súa inscripción no correspondente rexistro de intereses, tal como está previsto no artigo 75 da Lei de Bases de Réxime Local, procede polo señor don Bruno Duto Acuña prestar xuramento ou promesa do cargo. Pode facelo dende o seu asento. Moitas grazas. Bo día a todas e a todos. É un orgullo formar parte deste órgano de goberno local e poder defender e debatir ideas e iniciativas que axuden a que Mos sexa un lugar mellor. Recoñezo a responsabilidade que supón estar neste lugar defendendo os intereses de todas as persoas e entidades que forman parte do noso concello, estén aquí ou noutras cidades. E para poder desempeñar as funcións de concelleiro, debo prometer e prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Mos con lealdade ao Rei e facer gardar a Constitución. Moitas grazas. Unha vez prometido o cargo e considerando que se cumpriron os requisitos legalmente previstos para a adquisición da condición de concelleiro, don Bruno Duto Acuña queda posesionado o seu cargo e a súa adscripción ao Grupo Municipal do Partido Socialistas de Galicia PSOE. Moi ben, noraboa, benvido, Bruno, e que, bueno, espero que sexa un momento de traballo para ti cos teus compañeiros en primeiro lugar e con todos os demais e bueno, pois nada, que empezamos unha nova etapa na corporación contigo. Continuamos a orden do día e agora vamos ao seguinte punto, que é o expediente 555, que é a aprobación da bonificación do oicio de Asodifici. Foi a comisión informativa aprobada na pasada comisión informativa de Facenda. Dictaminada. Algúnha intervención? Sí. Nada, decir que, bueno, votaremos a favor desta bonificación do oicio, xa que entendemos que é de especial interese e utilidade municipal, e queremos recordar e decir que seguimos esperando a que haxa instalacións como estas públicas. Gracias. Perdón, que haya? Públicas. Instalacións como como son de Regueiro, públicas. Moi ben, moitas gracias. Bénega? Nada. Partido Popular? Procedemos á votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. O cuarto punto é a aprobación do convenio, operación de endebedamento para a promoción de vivenda protexida, que foi a comisión informativa. Dictaminada na pasada comisión informativa. Ten a palabra o concelleiro de Urbanismo. Señora alcaldesa, señoras e señores concelleiros, o que hoxe traemos aquí non é unha proposta calquera, é unha decisión estratégica, fundamentada, socialmente xusta e absolutamente necesaria. A solicitude dun préstamo a xuro cero para a adquisición de terreos que nos permita seguir construindo vivenda pública no noso concello.
Non é unha intuición, nin un capricho, é unha resposta seria e rigurosa a unha realidade que todos coñecemos. En Mos hai un problema crecente de acceso á vivenda. Hoxe temos 338 persoas inscritas no rexistro de demandantes de vivenda protexida da Xunta de Galicia. O precio medio de alugueiro en Mos supera os 6,30 euros metro cuadrado e continúa medrando. Un piso tipo pode chegar facilmente aos 1.500 euros o mes. Realmente, imos dicir que non hai un problema. Ante ese problema, este goberno actúa, porque os terreos que propoñemos adquirir na terceira fase do plan parcial de San Eleuterio están perfectamente conectados, integrados nunha contorna consolidada, con servicios, con transporte público nas cercanías e preparados para poñer en marcha a construcción de vivendas de protección oficial en tempo e forma. Estamos falando de 13.900 metros cuadrados de solo, con edificabilidade de máis de 11.000. Iso equivale a 79 vivendas públicas nesta terceira fase. E faino este goberno cun préstamos en xuros, ofrecido pola Xunta de Galicia a través do Fondo de Cooperación, porque a boa xestión tamén é saber acceder aos instrumentos de financiamento ventaxosos que nos permitan avanzar sen comprometer a sustentabilidade económica do Concello. Este proxecto encaixa perfectamente no procedemento VI 438A da Xunta co Pexón de Mos, aprobado no 2017, co plan parcial vixente e conta co informe favorable dun dos arquitectos municipais sobre a súa viabilidade urbanística. En definitiva, é unha proposta sólida, avalada técnica e legalmente, socialmente necesaria e económicamente viable. Por iso, pido a este pleno responsabilidade. As veciñas e veciños de Mos non entenden de excusas ideolóxicas cando han solucións reais en riba da mesa. Actuemos, porque gobernar tamén é garantir dereitos e a vivenda é un dereito fundamental. Moitas gracias. Gracias, Partido Socialista. Sí, podía. Bueno, pois nada, vamos falarnos a parte, pois decir que o plan de San Eleuterio leva iniciado dende os 90, pero bueno, este goberno que leva uns anos, creo que uns 17 anos gobernando, nunca se preocupou pola vivenda pública. E, bueno, actúan agora, pois, bueno, ainda que elas non o digan, pero porque veñen moitos fondos da Unión Europea e do Goberno Central, que é algo que sempre se lle esquecen. E para a nosa banda, nada máis. Gracias, Benega. Ben, primeiro de todo, na comisión fixemos algunhas preguntas que non foron respostadas nin na comisión nin aquí. Esperemos que se resposten. Con respecto ao informe, efectivamente, vostedes van a solicitar unha liña de crédito á Xunta de Galicia sen xuros, sen intereses, de 1 millón, casi 1.300.000 euros para a adquisición de terreos na contorna de San Eleuterio. Aportan un informe técnico feito por un dos arquitectos municipais. Xa na comisión dixemos que hai cousas que nós non concordamos ou non entendemos dese informe, vamos a expoñer neste pleno. En primeiro lugar, nese informe só se fala da contorna de San Eleuterio para a construción de vivenda protexida ou de iniciativa pública, cando no Concello de Mos temos máis sitios ou máis lugares que podrían ser aptos para a construción deste tipo de vivendas, xa que son núcleos urbanos tamén con todos os servicios, sin ir máis lonxe, a propia Sanguiñeda ou Puxeiros. En este informe non se di por que eses sitios non son válidos, ou se contempla a opción de San Eleuterio, e non se explica por que se descartan outros lugares. Despois, fais unha valoración dos terreos de 90 euros metro cadrado. Tampouco no informe se explica como se chegan a eses 90 euros metro cadrado, porque facendo unha pequena exploración e
buscando información, o metro cadrado en Mos en solo urbano está entre 60 e 130 euros metro cadrado. Entón, no informe, gustaríanos saber como se chega a eses 90 euros metro cadrado. Básicamente porque ao establecer 90 euros metro cadrado polos terreos que se van a comprar, se chega a esa valoración de 1.257.000 euros. E se ao final son máis? Quen asumiría ese custe a maior? Entón, creo que son preguntas que se debería de respostar. Despois, no informe, tamén aquí o concelleiro fala de que hai 338 persoas solicitantes de vivenda no Concello de Mos. Só dixemos na comisión, e dicímolo aquí, é peligroso utilizar únicamente só esa cifra porque pode dar lugar a engano. Hai 40.000 solicitantes de vivendas en Galicia, que son todos os que teñen dereito. Que a xente non se confunda, isto non vai ser vivenda protegida só para os veciños ou veciñas de Mos, será para calquer cidadán de Galicia que o solicite. Entón, creo que é importante tamén recalcar isto. Despois, non falou o concelleiro, pero onde se pretende adquirir os terreos está calificado como iniciativa privada por compensación. É dicir, teria que vir un promotor privado, facer as vivendas e despois compensar o Concello cedendo as partes urbanizadas. Como isto vai ser unha iniciativa que vai ser do Concello, en teoría da Xunta, tamén entendemos que debería de ser a Xunta quen urbanizara esa contorna e non asumila o Concello porque sería un gasto a maiores que non deberíamos de asumir. Despois hai unha segunda parte que nós hai uns anos presentamos unha moción neste Concello, a cal todos os grupos votaron a favor, incluído o Goberno, para que se fixera a vivenda protegida no Concello de Mos. A nosa proposta era que se fixera nas Pozas como futuro núcleo centro urbano do Concello de Mos, ao cal a propia alcaldesa dixo que estaba de acordo. O que nos sorprende é que a promoción que se fixo en San Eleuterio para acabar a segunda fase se nos dixo que non se contemplaba as Pozas porque había que facelo rapidamente e había que facelo xa. No cal nós estuvemos de acordo, non había problema. Pero 2 anos despois vemos que sigue sin explorarse a posibilidade de facer, como está no pexón que vostedes aprobaron, o centro urbano do Concello de Mos desenvolvelo urbanísticamente. Entón, seguimos requerindo que se explore de construir vivenda no futuro centro urbano de Mos, que serían as Pozas. E despois, en San Eleuterio, agora vai haber, nós entendemos que pode haber un problema, que aquilo pode convertirse nun funil se non preparan un plan para ampliar o acceso a esa zona. Porque se ahora mismo xa hai problemas de mobilidade ali, se se construyen 80, 79 vivendas máis, entendemos que se vai a agravar. Entón, entendemos que o Goberno debería ter un plan para modificar esa zona e que teña mellores accesos e servizos. E, por último, unha pregunta, a fase que está ahora en construcción en San Eleuterio son vivendas en réxime de alugueiro. En que réxime van ir estas novas 79 vivendas? Pola nosa banda, votaremos a favor con estas cuestións, estas puntualizacións que facemos, pero votaremos a favor. Gracias, Gustavo. Ten a palabra Pepe. Membros do Pleno, agradezo o debate, pero gustaríame responder con claridade algunhas cuestións que foron plantexadas para evitar dúbidas sobre isto e para non confundir os veciños e as veciñas. En primeiro lugar, sobre a elección de San Eleuterio, frente a outras zonas, como dicía o señor Barcia, As Pozas ou Sanguiñeda. O motivo é obvio e técnico. San Eleuterio é o único ámbito que conta cun plan parcial aprobado e xa parcialmente desenvolvido. O solo urbanizable, consolidado, con ordenación aprobada e con servicios dispoñibles. As outras zonas aínda requiren iniciar toda a tramitación urbanística dende cero. Se queremos resultados reais en prazos razonables, esta é a única opción viable a curto plazo. En segundo lugar, sobre os demandantes de vivenda protexida, hoxe hai 338 persoas rexistradas en Mos. É certo que un sistema permite inscribirse a máis de un concello, pero os datos son claros. Hai demanda real, crecente en Mos, e Mos é un concello preferente para moitos deles. Engadimos agora 80 vivendas, as 20 xa en marcha. Isto son feitos, non son promesas.
Sobre os custos de urbanización, que tamén dicía o señor Barcia, é certo que os asume o Concello como promotor, pero tamén é certo que nesta terceira fase, ao estar conectada ás fases anteriores, a carga urbanizadora é moito menor. Non partimos de cero e, ademais, podemos optar a futuras axudas específicas para cubrir parte dese custo. Sobre o precio estimado de 90 euros, vostede falaba que, despois de facer un sondeo, o prezo rondaba entre os 90 e os 130, perdón, entre os 60 e os 130. 90 é un término medio, que en realidade esta non é unha cifra arbitraria, senón un teito de gasto. A valoración definitiva farase conforme ao procedimento legal e o obxectivo é que non se supere este límite. Finalmente, decir que o PEXON non contempla un plan de desenvolvemento non é correcto porque en todos os ámbitos, en todos, se establece reservas obrigatorias de vivenda protexida nun 30% de solo urbanizable residencial. As Pozas precisa desenvolvemento futuro para San Eleuterio é executable agora mesmo. Respecto a ampliar os accesos a San Eleuterio, pois habría que estudiar, o teremos en conta para facer un estudio de esa necesidade real de urbanizar e mellorar os accesos a toda esta zona, que neste momento son 220 vivendas e acabarían sendo preto de 300. Hoxe non votamos só un convenio financiero, votamos e queremos dar unha resposta real a un problema real, social, grave. É hora de pasar dos discursos feitos. Gracias. Gustavo. Non me resposto a unha das preguntas. Espero que a alcaldesa na súa intervención, sei que intervén, me responda en que réxime irían as vivendas. Bueno, ten unha quenda final, pode responder. Con respecto a... Sí, hai moitos demandantes de vivenda no Concello de Mos, pero eu que decía, que a xente non entenda que estas vivendas só serían para persoas de Mos. Calquer persoa reinscrita no registro da Xunta ten dereito a poder acceder a elas. Simplemente era esa puntualización, porque ocurre noutros lados que despois a xente como que leva un desengano que non sexa así. O sea, que isto é a promoción da Xunta e, por tanto, calquera que este inscrito ten dereito a acceder a elas. Despois, con respecto á urbanización, claro, nós o que entendemos, como isto era ahora mismo está calificado, como no informe se indica, hai que modificar a calificación deste terreo, é de iniciativa privada por compensación, claro, é unha merma que vai ter o Concello. Por iso nós entendemos que hai que pedirlle á Xunta, supoño que se firmará outro convenio polo tema porque este é o convenio para pedir o crédito. Supoño que despois se firmará outro convenio para o tema das vivendas. Pois solicitarlle nese convenio a que sexa a propia Xunta, como é a constructora, que urbanice e que sea unha menor carga para o Concello. Vale, os 90 euros é un promedio. Se iso podemos entendelo. Nós o que decimos é que no informe técnico que se explique como se chega a ese promedio. E pois ter a previsión de que ao mellor o tope que pon o Concello son 90 euros, pero se as persoas as que se lles propie deciden recurrir aos tribunais, ao xustiprecio, o que seña, e é superior ao precio que lle van a entregar, hai que ter a previsión de que ao mellor sae máis caro. Por iso nos decimos de que se teña iso en conta. Por último, esa remato, vostedes dicen que as Pozas non se pode desenvolver, efectivamente, no PEXON está como solo urbano sen desenvolver. Nós o que lle pedimos é que empecen a traballar nun plan para desenvolvelo. O PEXON xa ten 7, 8 anos, está contemplando o PEXON de que vai ser o centro urbano do Concello de Mos. Pois, nalgún momento, haberá que poñerse encima da mesa a estudiar como se vai desenvolver ese futuro centro urbano. E iso, ao final, é que tamén lle solicitamos, que se poñan e vayan estudiando iso, porque entendemos que, como ben dixo, a vivenda é un problema no Concello de Mos, non pode quedar só nestas 79 vivendas. Temos que seguir traballando para aumentar, xa ben sexa por promoción municipal ou por promoción da Xunta. Nada máis. Gracias, Gustavo. Pepe.
Sí, quedoume a resposta respecto ao sistema de actuación, neste momento de compensación iniciativa privada, habería que facer unha proposta de cambio de sistema de actuación á expropiación. Comenta tamén vostede que as pozas non se pode desenvolver. Evidentemente sí se pode desenvolver, pero é un proceso que levaría 3, 4 ou 5 anos. Vale? Cada desenvolvemento, cada área require un tempo bastante grande, sectoriais, e neste momento o planeamento que temos xa desenvolvido é sen eleuterio para facer vivendas xusto xa neste momento. Vou rematar con unha idea sinxela. Hoxe temos a oportunidade de transformar un problema evidente que é a dificultade de acceso á vivenda nunha solución concreta, real e posible. Temos demanda acreditada, temos ámbito con capacidade de execución inmediata, temos unha oportunidade excepcional de financiamento sen xuros, temos viabilidade técnica e urbanística e temos vontade política dende este goberno. O que non podemos permitirnos como corporación é perder tempo mentras hai veciños e veciñas agardando por unha solución. Non hai razón técnica, xurídica, nin económica para opoñerse a esta medida. Só habería unha razón a de poñer por diante o interese partidista frente ao interese xeral. Mos leva demasiado tempo agardando unha política de vivenda pública seria. Hoxe non votamos un trámite, votamos a vontade de actuar. E actuar e adquirir solo público para a vivenda protexida, onde é viable facelo xa. Quen vota a favor construe futuro. Quen se opón, que explique a veciñanza porque preferiu quedar parado mentras outros queren avanzar. Moitas gracias. Gracias. Bueno, eu quería facer unha última intervención dando as gracias a toda a corporación porque vexo que vai ser unha proposta que se vote de maneira unánime e, bueno, pois é unha gran noticia que un acordo como este teña os parabéns de todos os grupos da corporación. Non podía ser de outra maneira o poder anunciar hoxe que o Concello vai adquirir 14.000 metros aproximadamente de terreos para construir pois preto de 80 vivendas que se suman ás 20 que hoxe se están construindo e son 100. Eu estou verdadeiramente orgullosa e satisfeita de poder, en un período máis corto do que eu pensaba de tempo, dar cumprimento deste compromiso co que me presentei ás eleccións no ano 23. Falábamos na legislatura pasada de iniciar máis vivenda pública en Mos. Tamén foi algo rápido, que se iniciou dunha maneira máis rápida do que esperábamos. Efectivamente, a parcela que tiña o Concello de Mos non daba para máis que para 20 vivendas, pero efectivamente esa parcela que estaba en a nosa propiedade deu a posibilidade de que fose algo rápido. Como decía, pois en aquel momento era unha gran noticia porque bueno, pois Galicia todos sabemos que construe vivenda pública nas cidades e en Mos. E isto é unha gran noticia de que a Xunta de Galicia entendese a petición deste Concello polas súas características e que nos incluísen no plan e no Parque de Vivenda Pública de Galicia. En aquel momento se falaba de isto no pleno e eu vos decía, e lle decía a toda a corporación, algo do que se fala hoxe por parte do BNG e que eu retomo, non? Que íbamos a estudiar as posibles zonas para poder desenrolar a vivenda pública dunha forma áxil, porque os fondos, efectivamente, pois son os que en este momento se poñen a disposición dos concellos no día de hoxe, pero en aquel momento era todavía máis complicado, porque era que directamente a Xunta de Galicia decidiu que en Mos tamén se facía vivenda pública, non había ningunha convocatoria como a que hai hoxe para adquirir os fondos. En aquel momento pois falábamos das Pozas, falábamos de Sanguiñeda, falábamos de Puxeiros e falábamos de San Eleuterio. E eu claro que decía que me gustaría empezar por as Pozas. E a contestación que eu daba en aquel momento, que a mesma que deu hoxe, pois é efectivamente pois a que explicaba Pepe, non?
de que as Pozas pois o que necesita é facer un plan de aprobación que todavía está sin desenrolar. Eu teño aquí un planiño que supoño que está no expediente, que é o planiño que ten San Eleuterio, non? Este plan parcial que se dividía en 3 fases. A fase 1 e a fase 2 están completadas con esas 20 vivendas e agora vamos a pola fase 3. Ter este documento de unha parcela supón aproximadamente 4 anos, porque é un trámite ambiental, porque é todo desarrollo parcial e, bueno, pois efectivamente nós temos que desenrolar estes plans en outros lugares de Mos e que sexa tamén o propio Concello o que faga de promotor e que non sexa unha medida ou unha opción de compensación, non? Que fagamos o mismo que vamos a facer agora aquí, que me parece moi interesante que o Concello arranque e empuxe pro desenrolo de unha iniciativa e que deixe incluso de ser privada e que sexa unha iniciativa de expropiación e que parta da Xunta de Galicia. Pero, bueno, pois o plan xeral que temos en vigor é o plan xeral que quixo Mos. Isto xa falamos moitas veces. Cando iniciamos os traballos para a súa aprobación inicial, nos creíamos que este modelo de San Eleuterio, donde se describisen dunha forma xa exacta en diferentes puntos de Mos, as Pozas, Sanguiñeda ou Puxeiros, era o que necesitaríamos. Pero realmente non era o que Mos quería. Esa consulta pública que fixemos a todos os veciños e esa recollida de alegacións que se fixeron nos deu unha nota clara de que Mos quere seguir crecendo en núcleos rurais. E todos saben que, evidentemente, un plan xeral para que a Xunta de Galicia o aprobe, pois que hai que xustificar o aumento de habitantes, as zonas edificables, con un tino, non? O sea, non é pois todo para adiante, que non pode ser, ten que haber unha xustificación arquitectónica, como decía, de necesidades de crecemento de población e demais. E iso foi o que en algún momento a Xunta nos deu a escoller. Si o Concello de Mos quere que crezan os núcleos en esa proporción que creceron, a vivenda en altura non pode ir tan rápido. E iso foi o que se pintou no plan xeral, solos urbanizables en Sanguiñeda, solos urbanizables nas Pozas e solos urbanizables en Puxeiros, que ya aseguro que estamos traballando, efectivamente, para que poidamos ir dándolle resposta a estas zonas. As Pozas é moi importante, pero tamén é Puxeiros. Creo que todos se dan conta que esa entrada de Mos, esa zona onde agora vamos a humanizar, ese traslado do aserradero, eso ten que conlevar a un desarrollo urbanístico de vivenda que é clarísimo e que é unha sorte poder ter pois toda esa franja territorial que vai desde a Rotonda dos Bois hasta arriba, hasta casi hasta o Rebullón, hasta a zona industrial, que bueno, pois estamos traballando efectivamente e que eu ireilles contando como fixen con esta cuestión na primeira parte das 20 vivendas e agora en esta. É unha gran noticia. Foi as 20 e son agora estas 80 máis. Ao principio da legislatura, pois eu falei co IGUS desde o minuto 1 de que era para nós moi importante unha vez que desenrolamos esa última fase 2 e unha vez que está esa contorna de San Eleuterio humanizada, unha vez que vamos a facer agora esa carretera, que vamos a falar máis adiante no seguinte punto, pois desenrolar eses 14.000 metros. Que anuncio eu hoxe aquí? Pois anuncio que efectivamente vamos a ir a este préstamo sin intereses para poder ter 1.200.000 euros para poder adquirir os terreos necesarios para ter as 80 vivendas públicas, pero tamén o que digo é que non podemos quedarnos aquí e efectivamente necesitamos, o que dice o voceiro do BNG, pedir á Xunta de Galicia pois que poidamos en un futuro cercano urbanizar. Esta é a primeira fase, que adquirir os terreos. Eu me comprometo a seguir traballando para que poidamos en un período máis corto, así a medio plazo, poder anunciar outra cantidade económica dos fondos autonómicos para a súa urbanización, e a min non me gustaría nada máis que no ano que ven pois poder ter ese traballo en marcha e que antes de que remate a legislatura
pois que a Xunta inicie os trámites desa nova construción de esas vivendas. Puntualizar algunha cuestión máis que tiña eu por aquí para poder aclarar que eran os demandantes. Efectivamente, os demandantes de emprego, de vivenda de Galicia non son de Mos, son de Galicia, non? Pero hai que ter en cuenta que cando un pide unha vivenda pública e se anota en esa listaxe de vivenda pública ten que escoller 3 lugares por orden de preferencia. E tamén en ese sentido se reparten as vivendas e, por lo tanto, hai 338 demandantes de vivenda que poñen de primeiro Concello de Mos. Entendemos que esas persoas son de Mos, ou porque viven en Mos ou porque traballan en Mos e queren vivir en Mos. E por aí é por onde nos, de alguna maneira, partimos de esos datos, non? De que se demandan 300 e estamos a poñer en marcha 100, pois non son suficientes, pero un paso moi importante. Quería tamén decirlles que, bueno, pois tivemos unha primeira reunión cos propietarios de estas 11 parcelas e, bueno, pois nos parecía axeitado, aínda que hoxe solamente falamos desa operación coa Xunta, nos parecía axeitado, pois non ter unha conversa con eles antes, non? Explicarlle como vamos a proceder, explicarlle pois que van a pasar de un sistema de compensación a un sistema de expropiación. É evidente que tiveron moitos anos para poñerse de acordo ou para desenrolalo e non o fixeron, así eles mesmos tamén non lo decían, e é evidente que eles van a reclamar o que lle corresponde, pero que están moi contentos de que o Concello desenrole esa zona e que sexa con un sistema de expropiación. O custe é aproximado, efectivamente, é unha estimación e, bueno, pois, efectivamente, o xustiprecio creo que sería o máis axeitado e que sexa o que marque a min é o que me gustaría, que sea o que marque o precio do metro. E preguntaba o voceiro do BNG, e se a valoración é maior, quen o asume? Pois é evidente que o ten que asumir o Concello, porque nós estamos comprometéndonos coa Xunta que adquirimos os terrenos para que a Xunta os promova. E entón, nos vamos a intentar, e ademais creo que é razonable pedir que a Xunta urbanice, pero os terreos temos que adquirilos nós. E, por suposto, pois será o precio que marque o xustiprecio. E pouco máis teño que decir. Esta é unha gran noticia, de verdad que a xente de Mos lle podemos dar moitas boas novas, pero esta seguramente que é unha das máis importantes. Anunciar hoxe que vamos a poñer en marcha 80 vivendas máis, de unha maneira bastante rápida, porque ir a San Eleuterio, ir a esa parcela, é efectivamente pola inmediatez, é efectivamente porque está xa no plan xeral como unha zona para poder construir mañán, e ao final os veciños o que queren é unha vivenda o máis rápido e o máis accesible. E a pregunta que me facía de si en réxime de alquiler ou de propiedade non está todavía establecido. Eu sei cales son as prioridades do BNG e tamén sei cales son as nosas e, polo tanto, trataremos de que sexa da mellor maneira. Procedemos entonces á votación, dando as gracias, por suposto, tanto a Pepe como a todo o equipo de urbanismo que están volcadísimos en isto e tamén en intervención, que, por suposto, parte tamén deste expediente de secretaría, e esperemos que vaya todo rápido que queremos e o rápido que foi hasta ahora. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Procedemos ahora ao seguinte punto, que é a aprobación definitiva do proxecto de expropiación para a execución da obra da humanización da estrada Pereiras a Tameiga, que foi a comisión informativa dictaminada favorablemente na comisión informativa do pasado mércores. Bueno, pois ten a palabra a concelleira Laura Méndez. Vale. Buenos días a todas y a todos. Se somete a votación en el día de hoy la aprobación definitiva del proyecto de expropiación de los bienes y derechos afectados por la ejecución del proyecto de la obra Humanización de Estrada Pereiras Tameiga, municipio de Mos. Siendo interés del Ayuntamiento la ejecución de esta obra, que abarca desde el Camino de Alasiña, punto de encuentro con el proyecto de remodelación del entorno de la ermita de San Eleuterio, hasta el núcleo de Candosa, con una longitud de más de 1.414 metros para mejorar la seguridad de las personas y vehículos que transitan por este lugar.
Tras la aprobación definitiva de este proyecto en pleno de marzo de este año y debido a que no fue posible obtener de manera amistosa la totalidad de los terrenos afectados, estamos hablando de 3 parcelas de un mismo titular, de entre más de 100 parcelas, se tuvo que acudir al procedimiento de expropiación. La tramitación de este procedimiento ha sido reglado y totalmente conforme a derecho. Se ha tramitado conforme a la Ley de Expropiación Forzosa, garantizando los derechos de los propietarios afectados y siguiendo todos los trámites preceptivos, incluido el periodo de alegaciones públicas. Hubo una aprobación inicial y una exposición pública del proyecto. Se presentó una única alegación que fue estimada en parte, de modo que, tras las correspondientes contestaciones e informes favorables, se somete ahora a la aprobación definitiva. Por todo lo expuesto anteriormente, pido el voto favorable de todos los grupos en aras del interés que esta obra suscita entre todos los vecinos, principalmente de las parroquias de Pereira, Sanguiñeda, Petelos y Tameiga, por la cual discurre, pero no solo de estas parroquias, sino también del resto de los vecinos de nuestro ayuntamiento, al ser este un vial que vertebra una parte grande de nuestro territorio y que conecta importantes centros educativos, instalaciones deportivas y accede a viales principales como la autovía Vigo-Porriño. Gracias. Gracias, Laura. ¿Alguna intervención? Non hai? Procedemos a votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. No. Desculpe, nos abstivémonos. Perdón. Abstención do BNG e os demais a favor. Partido Socialista, Partido Popular. Pasamos ao punto número 6, que son os festivos locais, que é o expediente 2759/2025. Pasou por comisión informativa. Dictaminado favorablemente na comisión informativa pasado mércoles. Ten a palabra a concelleira de Cultura. Bos días a todos e a todas. Vista a necesidade de terminar as festas da Comunidade Autónoma de Galicia do calendario laboral para o ano 2026, propoñemos que as nosas festas locais para o termo municipal do ano 2026 sexan nas seguintes datas. A primeira, a Festa da Rosa, o luns 15 de xuño, tendo en conta que o 13 de xuño é sábado, e a segunda, a festividade de San Mamede, o venres 7 de agosto. Intervencións. Vale. Pois, bueno, como ben dixo a concelleira, esta é a proposta do Goberno dos festivos locais. Pola nosa banda, pois, comentar que a Festa da Rosa este ano pois cae ben, que cae en fin de semana, e por iso propoñen ese luns 15 de xuño. Nos queríamos facer unha proposta, xa que este ano, pois, o 24 de xuño vai a ser festivo en San Xoán, é unha festa que se vive moito nas nosas asociacións en Mos, pois é aproveitar ese día para facer a víspera de San Xoán festivo, para darlle oportunidade ás asociacións e aos veciños que queiran organizar esas festas, pois a poder disfrutalas mellor. Esa vai a ser a nosa proposta e votaremos en consecuencia co que decidan. Gracias. Gracias, BNG. Ben, a posición do BNG é conocida porque a defendemos dende hai moitos anos, de acordo coa festividade da Festa da Rosa, como ven sendo tradicional. O ano que ven será o 15 en vez de o 13, porque cada en fin de semana. En canto ao 7 de agosto de San Mamede, a nosa postura que por desgraza esa festividade non é vivida por igual por todo o Concello. Entón, nos entendemos que os festivos ten que buscarse que canta máis repercusión teña en toda a poboación do Concello de Mos, mellor. Nós solemos facer unha proposta que sole ser que se faga martes de Entroido, pero aquí, por exemplo, o Partido Socialista acaba de facer unha proposta diferente. Non a vemos tampouco mal, o sea, tampouco é unha cuestión de rivalizar que festivo ten que ser, sino o que buscamos é que os festivos sexan disfrutados por toda a poboación de Mois, canta máis xente o poida disfrutar, mellor. Independentemente se é martes de Entroide ou víspera de San Xoán, busquemos entre todas e todos cal pode ser máis acaído. Por iso nós vamos a absternos nesta votación. Gracias. Ten a palabra Sara.
Bueno, a nos a verdad que despois de escoitar as intervencións, pois nos parece un claro exemplo de que os nosos festivos que traemos aquí, que propoñemos, pois o non polo non. Fai un ano, como saben, cambiamos a ubicación da Festa da Rosa para que a festa crecera, para que a festa fora máis, unha decisión da que nos sentimos orgullosos e que un ano despois pois que os veciños apoian. E tanto o PSOE como o BNG abanderaron a tradición de que estaba mal tomada esa decisión porque había que respetar as tradicións que era unha cousa antigua. Entón, a verdade é que o seu argumento a mí me parece que é contradictorio. Si defendía que a Festa da Rosa tiña que ser en Petelos por tradición e por antigüedade e que ahora resulta que se queiran cargar San Mamede porque sí, porque a verdade é que cambiálo polo martes de Entroido para nós non ten sentido e para a víspera de San Xoán, que é un mércores, pois tampouco. Nos vamos a defender as nosas tradicións, defender, por suposto, que San Mamede é incluso máis antigo que a Festa da Rosa, xa que data de 1973, e todo o noso respeto aos nosos maiores que queren que o noso festivo sexa a Rosa e San Mamede. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Alguna intervención máis? Non? Sí, Gustavo? Vamos a ver, a mí me gustaría que cando vamos a un pleno atendamos ao que se dice nun pleno. Nós, cando foi da Festa da Rosa, nós non criticamos ou non dixemos que non se podía mover por tradición. Nós o que lle recriminamos e seguimos recriminando é que o fixeran unilateralmente sin falar con ninguén, nin coas asociacións, nin cos veciños, nin con ninguén. Esa foi a principal crítica. Evidentemente, o goberno ten unhas posturas e pode defendelas, pero a crítica non é que porque se movera, porque levaba 50 anos facéndose en Petelos. Nós puxemos moitos máis elementos encima da mesa. E agora quen se acaba de contradecir é vostede. Vostedes defenden que se movera a Festa da Rosa para Mos, e agora defende o festivo, critícanos a nós porque defendemos a tradición, e vostede di como San Mamede sempre foi festivo, pois que por tradición ten que facerse. Estáse contradicindo. E non nos queremos cargar San Mamede. Non nos queremos cargar San Mamede. San Mamede vaise facerse a festivo ou non, vaise facer igual. Nós o que decimos é que hai que intentar que os festivos, oxalá todo o concello, as 10 parroquias viviran o San Mamede como se vive en Torroso. Oxalá nas 10 parroquias. Nós o que entendemos que o festivo local, como se falou na comisión, é un festivo laboral e ten que repercutir o máximo posible en toda a poboación. Entón, nós saen dúas propostas, podemos dialogalas, pero que pode salir outra que vostedes poñer encima da mesa. Pero que isto non é unha cuestión de pelearnos por isto. Se nós non vamos siquera votar en contra, é unha abstención porque entendemos que hai que intentar buscar unha solución para ese termo. É unha postura que levamos anos defendendo e seguimos defendendo, que os festivos locais teñen que repercutir o máximo posible en todo o Concello de Mos, e niso traballamos. Antes de rematar, decir que tamén vostedes van a manter a postura de que sexa o 7 e o 15. Ben, entón, intenten na medida do posible que ese 7 e ese 15 que repercuta en todo o Concello, xa ben sexa con actividades que non se circunscriba ao San Mamede só a Torroso. O sea, que se programen actividades, que se estenda ese festivo, que a xente sinta o festivo como propio, independentemente de que non sintan o patrón San Mamede como o da súa parroquia, que sintan que é importante, que hai un festivo e que se programen actividades por todo o Concello, porque ahora mismo non está ocurrindo. Nada máis. Gracias. Camilo, querías decir unha cuestión, non? Para Camilo, pero antes quería primeiro, por favor, Gustavo, non volva a insinuar que non estamos atentos no pleno. Eu estou super atenta, por iso sei de sobra que vostede defendeu sempre que o cambio de ubicación da Rosa non se podía facer por tradición. Sempre defendeu iso. O sea que a única verdad que dixo hoxe foi que non se queren cargar San Mamede. Estou segura de que se gobernaran non o cargarían. Queren que o carguemos nós. E nós non o vamos a facer. Nada máis, vou a dar a palabra a Camilo. Bueno, Gustavo, o sea, isto non é unha cuestión personal, é unha cuestión de principios. O sea, San Mamede defendemos, lo vamos defendendo, porque era San Mamede antes de nacer ti. Fíjate ben se é antigo, E tú non naceras... o sea, fíjate ben se é antigo. Entonces, eu creo que...
Todo o mundo silencio está falando Camilo. Entón, por favor, creo que non é así, e máis, dixeche que iba a salvar a Asamblea de Veciños, e nunca te me de falar nunha Asamblea vecinal propoñer que se quitaba o festivo de Mos, que non é de Torroso, é o festivo de Mos. Entón, por favor, eu creo que tamén agora non é que me digas, no, que me botas a parroquia encima, non che bota a parroquia encima, é algo que vamos a defendelo e defendémoslo con todas nosas uñas e dentes. E máis sabes que máis dunha vez se quitou ese festivo por despisto o que fora, e os veciños foron ali aos plenos a Mos porque é o primeiro festivo que se fixe en Mos, que se inaugurou un teléfono ali en Torroso, e eso eu si estaba ali, ti non, eu si estaba. Entón vamos a defender o 7 de agosto festivo en Mos. Bueno, moitas gracias a todos. Pido a palabra, por alusións. Pois, se quere, ten a palabra, despois contestaremos de novo. Vamos alá. Non, home, hai un voceiro, e se me contestan dúas ou tres persoas do goberno... O turno se reparte como queiran, e vostedes poden facelo tamén. Hai un tempo, e se un compañeiro... Non polemice máis, ten a palabra. Non é polemizar, señora alcaldesa. Se hai unha voceira que intervén, o lógico é que siga a voceira. Se despois intervén outro concelleiro, o lógico é que se me dé réplica. É o que estou pedindo. Só lle estou dicindo que no turno do Partido Popular, en esta ocasión, repartiron o tempo entre dous concelleiros, algo que poden facer vostedes. Non pasaron do tempo. Agora, vostede me pide o turno por alusións, e o ten. E entón, diga o que teña que decir. Só aclarar, eu non lle vou a dicir a ningún concelleiro do goberno, a ningún, como sinte, como celebra o seu patrón, a súa parroquia, etc. Eu xa lle dixen na comisión, xa dixen máis veces. Eu represento a BNG e representamos as 10 parroquias. Intentamos buscar o mellor para as 10 parroquias. Eu sinto a miña parroquia tanto como a ti, Camilo. Tanto como a ti. Eu xa fui a unha reunión da Asociación de Veciños e lle dixen isto. E aos veciños lle digo. E se queres que vayan á Asamblea da Asociación de Veciños, a diferencia de vos, nós vamos a ir a explicar aos veciños o noso proxecto. Porque vos, para cambiar o Día da Rosa, aos veciños de Petelos non lle dixestes. Gracias, Gustavo. Camilo? Para dicir, eu solamente vou defender o 7 de agosto, que foi algo que se iniciou en Mos, o 7 de agosto non é en Torroso, é o festivo de Mos, e vamos a defendelo con todas as ganas que temos de defendelo, e non vamos a discutir máis desto, porque eu creo que o pase que a ti, bueno, sempre che gusta enredar, non? Enredas en todo, entón iso tamén é enredar, e nada máis. Moi ben, pois eu estou moi satisfeita de que poidamos manter vivas as tradicións de Mos, que teñamos o noso patrono, que leva tantos anos sendo o noso patrono San Mamede. E iso é o que buscamos. E dice que repercutir no máximo posible. Efectivamente, se buscamos repercutir o máximo posible na poboación, pois non é buscar o San Juan ou o Martes de Entroido, non, se trata de que, pouquiño a pouco, fagamos posible de que todo o mundo sinta o patrono. Mire, eu lle fago unha pregunta, lle fago os dous, acórdense a festa da Rosa de hai 20 anos e pensen na festa da Rosa de agora. Eu voume poñer desde que son alcaldesa e de verdad que hai cousas que podemos haber feito mellor, outras peor, pero se algo fixemos moi ben foi tratar de inculcar as tradicións deste concello a xente, desde as escolas, desde todos os colectivos veciñais, e hoxe, despois de 18 casi anos, non hai ningún veciño de Mos que o 13 de xuño non sinta pois que é a Festa da Rosa. Algúns poden participar en ese día, outros teñen que ir aos actos do fin de semana, porque hai casi todo o mes de xuño Festa da Rosa. Pero todo o mundo o sabe, e deso me sinto moi orgullosa. O mesmo estamos a facer con San Mamede, que toda a xente de Mos sinta que é o patrono. E, por suposto, que hai unha actuación que paga a Xunta de Galicia, que é Milladoiro, e que todos os anos, desde que estamos gobernando, a Xunta de Galicia se implica en San Mamede. Hubo grandes concertos en San Mamede e haberá moitos máis. E, sin embargo, cando vostedes gobernaron na Deputación de Pontevedra, en ese paréntesis pequeniño, porque pronto os mandaron para casa, non tivemos ningunha axuda. Pero a xente sábeo, a xente da comisión de hoxe, de onte, de antonte, sábeo. E aquí sempre tratamos de que os fondos do Concello e que os fondos da Xunta
pois facer as festas mellor que se poden e, por suposto, co traballo da comisión, porque a comisión de festas o fai a cambio de nada, o fai para que pois ese día do patrón mos teña as súas festas que son en Torroso e efectivamente pois é un sitio axeitado. Aí naceron as festas? Sí, e aí continúan as festas? Sí, porque ademais é que Torroso pois ten a posibilidade de que creceu moito en instalacións, coas axudas, coas expropiacións, bueno, con todo o que se fixo a través de Xestur, do aeroporto. Non lle vou a decir a vostede que a súa parroquia o ben que está Torroso, non? O ben que está. Esa frase tan galega, o ben que está. E todas as parroquias, actuacións, hombre, pois fondos para eso sí que non temos, E vostede é o primeiro que nos criticaría se nos tratamos de facer actuacións nas 10 parroquias de Mos polo San Mamede. Eu creo que hai que tratar de festexar todo o ano, desde xaneiro hasta decembro, o entroido, a cabalgata, a festa da rosa, as letras galegas, o canto conto, a festa do codillo, o son do pazo, bueno, pois todas as festas que un pouco pois o Concello coparticipa. Ahora, cando é festa da rosa se centran aquí en este espazo porque son os máis axeitados os actos. Este ano pois quixemos comenzar as festas en Petelos e aí van a ser sempre para que ninguén esqueza que aí comenzaron as festas da rosa e no San Mamede pois se farán en Torroso, efectivamente. Eu lle dou as gracias, insisto, á Comisión de Festas, a Camilo e a toda a xente de Torroso, a xente do Centro Cultural, a xente que está á frente da Comunidade de Montes, a Asociación de Veciños, porque fan posible, efectivamente, pois que sexa unha parroquia referente. E, querido Camilo, eu che traslado a toda a parroquia que aquí vas a encontrar sempre toda a complicidade do Concello sendo eu alcaldesa para que eso siga ocurrindo, porque é maravilloso que Torroso sexa unha parroquia culturalmente das máis vivas do noso Concello. E o que non este de acordo, pois ten o dereito de non estalo. Procedemos á votación. Votos en contra, Partido Socialista, abstencións, BNG, votos a favor, Partido Popular, queda aprobado por maioría. E procedemos ao sétimo expediente que é Irmandamento Mos con Pecinoc, que foi a Comisión Informativa, o expediente 3281/2025. Dictaminado favorablemente na Comisión Informativa de Cultura do pasado mércores. Ten a palabra Julia Loureiro. Bos días a todos. Vamos a empezar explicando que o hermanamiento entre municipios, que el hermanamiento entre municipios, según a Federación Española de Municipios e Provincias, vos lo voy a leer. El hermanamiento entre municipios que tengan ciertas afinidades e intereses comunes es un derecho propio de la autonomía local, entendida como el derecho y capacidad de toda corporación local de ordenar y gestionar gran parte de los asuntos públicos. Tiene la consideración jurídico-administrativa de hermanamiento entre municipios cualquier acuerdo adoptado libremente por dos o más corporaciones municipales, en orden a un mejor conocimiento entre ambas, al intercambio de experiencias y mutua cooperación o al apoyo para el desarrollo de acciones de cooperación internacional. Las acciones de hermanamientos internacionales entre municipios se enmarcan en el conjunto de las actuaciones que las administraciones públicas y los organismos y entidades dependientes de ellas llevan a cabo en el exterior en el ejercicio de sus competencias, por lo que se regulan al amparo de la Ley 2/2014 de 25 de marzo de la Acción y del Servicio Exterior del Estado. Como fundamentos jurídicos cabe mencionar, en primer lugar, nuestra Constitución, que su artículo 140 garantiza la autonomía de los municipios que gozarán de personalidad jurídica plena. Por su parte, la Ley de Bases de Régimen Local dispone que el municipio, para la gestión de sus intereses y en el ámbito de sus competencias, puede promover toda clase de actividades y prestar cuantos servicios públicos contribuyan a satisfacer las necesidades y aspiraciones de la comunidad vecinal. Por su parte, en su artículo 22b, dispone que corresponden en todo caso al Pleno de la entidad local los acuerdos relativos a la participación en organizaciones supramunicipales. En el ámbito supraestatal, la Carta Europea de la Autonomía Local regula en su artículo 10 el derecho de asociación de las entidades locales.
Las entidades locales tienen el derecho, en el ejercicio de sus competencias, de cooperar y, en el ámbito de la ley, a asociarse con otras entidades locales para la realización de tareas de interés común. Al tratarse de un acuerdo bilateral, las partes deciden y acuerdan el contenido del hermanamiento y el modelo del procedimiento a seguir. El protocolo consensuado en la FEM pretende ser una sencilla guía que facilite a los gobiernos locales el inicio del pacto que ordene la colaboración entre los municipios. E, como xa ben dixemos na comisión, é os pasos que vamos a seguir. E a secuencia do proceso é o seguinte. Primeiro, acordo plenario do inicio de hermanamiento. Segundo, redacción de memoria de hermanamiento. Terceiro, acordo plenario de hermanamiento. Cuarto, firma de protocolo, acuerdo de hermanamiento. Quinto, informar ao Ministerio de Asuntos Exteriores. Sexto, incorporalo á base de datos da FEM. Hoxe, o que se está levando a cabo neste pleno é o primeiro punto, que é o acordo plenario de inicio hermanamiento, para poder dar lugar ao seguinte pleno os seguintes 2 puntos. O hermanamiento entre o municipio de Mos, en Pontevedra, España, e o municipio de Pecinoc, en Eslovaquia, se sustenta nos lazos económicos e sociales xerados pola presencia da empresa Grupo Copo, que conta con plantas de produción en ambos municipios, promovendo o empleo, o desarrollo industrial e a riqueza local. Grupo Copo, empresa internacional de referencia na fabricación de componentes para o sector automobilístico, mantén un forte arraigo en Mos e Pecinoc, xerando unha rede de intercambio económico e cultural. Ambas comunidades comparten intereses comuns como o desarrollo sostible, a innovación tecnolóxica e o benestar social. O hermanamento entre os municipios de Mos en España e Pecinoc en Eslovaquia se fundamenta na conexión económica e social establecida a través da empresa Grupo Copo, que opera en ambas localidades. Este vínculo non só fortalece as relacións comerciales, sino que tamén promove o intercambio cultural e o desarrollo mutuo. Pecinoc é unha cidade ubicada no sureste de Eslovaquia, aproximadamente a 20 km do noreste de Bratislava, cunha población do alrededor de 24.443 habitantes. A empresa desempeña un papel crucial na economía local de ambos municipios, xerando empleo e fomentando o desarrollo económico, como así o exemplo de a cantidad de empleados que poden comprobar que veñen tanto de Pecinoc á fábrica de Mos, como de Mos, concretamente veciños de Peridas que están incluso instalados en Pecinoc. Por iso mismo, consideramos que é importante o hermanamiento entre Pecinoc e Mos. Gracias, Julia. Partido Socialista. Como ben dixo a concelleira, pois este é un trámite para iniciar este expediente e nós, pois, como se di pois, na proposta, quedamos á espera desa memoria que xa falamos na comisión, que tiñan que preparar unha memoria para aprobar definitivamente este hermanamento e aí pois nos pronunciaremos cando teñamos esa memoria do que faga o goberno. Gracias. Gracias. Gustavo. Ben, o hermanamento é unha figura que moitos concellos e cidades pois levan a cabo con outros concellos e cidades e sole ter unha razón histórico-cultural lóxica, coherente, que é evidente. Por exemplo, a localidade de Bayona coa localidade de Bayona en Francia. Bueno, hai un vínculo onomástico, etc. etc. Eu, ata que vivo este expediente, eu non sabía nin que existía Pecinoc. E claro, que se ahora se traia que Copo está en Pecinoc e está en Mos, bueno, pois que se irmane Copo de Mos con Copo de Pecinoc. Para nós non ten sentido traer isto simplemente con ese vínculo, basicamente porque Copo, como vostede dixo na comisión, está en 8 países. E temos empresas neste concello que están incluso en máis países. Pero, bueno, é unha figura que, como vostede ben dixo, que se pode aproveitar para crear vínculos sociais, vínculos culturais e que pode ser unha boa excusa. Ben, nós na comisión fixemos varias preguntas. Non se responderon aquí. É certo que se trae este expediente e ni siquiera había o informe para ver, xustificar claramente por que se fai o hermanamento. Entón, como que estamos votando un pouco a cegas. Entón, a alcaldesa dixo que, por exemplo, que para o San Mamede non se poden facer actuacións por todo o concello porque non hai posibles, porque non se pode gastar tanto. A nosa pregunta é
Calculan canto vai costar este hermanamento ás arcas municipais? Porque quizás sexa a primeira pregunta. E despois, a máis importante, porque esa casi é subsidiaria, porque a mellor pode repercutir e traer máis beneficios dos que se vai a gastar. Entón, ben, no informe que elaboren, poñan iso e veremos se efectivamente é necesario gastar ese diñeiro ou non neste hermanamento. O que non nos deixa de sorprender, na súa exposición falou de crear vínculos, veciñanza, culturais, históricos, económicos. Non deixa de sorprender que non nos levemos ben cos concellos que temos ao redor e nos vayamos a irmanar a Eslovaquia. Claro, vostedes me decían na comisión, con quen? Eu poña o exemplo de Vigo. O sea, non se fala, o goberno de Mos non se fala co goberno de Vigo. Bueno, partamos da base que o goberno de Vigo é moi malo. Vale. E o resto dos concellos, Redondela, Porriño, Pazos, Fornelos, Gondomar, non temos absolutamente ningún vínculo. E poñalle outro exemplo. Vostedes levan anos sin aparecer nun instrumento de cooperación entre concellos, como é o xérmolo, que sería o xérmolo da área metropolitana, que é a Mancomunidade de Concellos de Vigo. Ali é un sitio, un foro, onde os concellos poden discutir e traballar para crear vínculos. Entón, non deixa de sorprender que nos vayamos a Eslovaquia a vincularnos cunha vila, cunha cidade, que pode estar ben, se iso non o vamos a discutir. E cos concellos que temos ao lado, nin nos falemos. Entón, pola nosa banda, isto está moi verde, non está ben xustificado por parte do goberno, por tanto, non vamos votar a favor. Gracias. Julia. Bueno, primeiro vou empezar contestándolle un pouco as súas preguntas. Dice que non temos vínculo cos concellos do Lao. Miro que non está moi ao día. Eu non sei se sabe que formamos parte do GDR, que non sei se sabe o que é, o Eu Rural, o Xeo Destino, que somos 14 concellos de todas as ideas, e dice que non nos levamos ben. Nos levamos perfectamente con Gondomar, con Fornelos, con Redondela, con todos os que usted nombra. Usted non ten nin idea, ao millor, pero, home, creo que temos bastantes actividades en común e se están facendo un montón de proxectos en común. Entón, concretamente Vigo tampouco está aí, con 14 concellos máis. Non vou nin a perder o tempo en decir porque está Vigo ou non está. Con o resto dos concellos todos temos unha relación perfecta e non vamos facer un hermanamiento cos do Lao, digo eu. Xa temos unha relación, xa hai un proxecto común. Iso de primeiro. E segundo, miro que, non sei, creo que o concepto de hermanamiento non o ten moi claro, porque dous povos, aínda que non se parezan e non teñan nada en común, a primeira vista poden hermanarse, construir unha relación valiosa, por que non? Por que non se pode iniciar un hermanamento simplemente por voluntad política ou institucional? Polo deseo de abrirse a outras culturas, sin necesidade de ninguna similitud concreta, porque unha empresa propón, oye, pois a verdade é que miro moitas similitudes entre os dous povos, porque o obxectivo non pode ser só o enriquecimento mutuo a través de diferencia, sin historia compartida, porque xa sabía que iba a ir por aí. Os povos poden crear novos lazos a partir de visitas institucionais, eventos deportivos, intercambios entre centros escolares, intercambios entre centros culturales. Non entendo. E o hermanamento entre o Concello de Mos e Pecinoc se plantea como unha iniciativa de cooperación europea basada no intercambio cultural, educativo, empresarial e social, e no compromiso común con valores como a diversidade, o entendimento mutuo e a construción de vínculos entre pueblos europeos. O que se busca con este hermanamento é construir unha relación de amistad e colaboración duradeira que favoreza especialmente os nosos xóvenes, a comunidade educativa, que sirva como plataforma para futuros proxectos conxuntos en áreas como a sostenibilidade, o turismo rural, a digitalización, ou a igualdade de xénero e, por suposto, empresarial. Porque é que non entendo por que non pode ser. Por que cerrar as portas ao avance e ao progreso? Por que non podemos ter subvencións de fondos europeos que nos axuden a ambos lugares, a Mos e a Pecinoc? Fala das arcas municipais, dos cartos. Pois empecemos buscando proxectos europeos que nos axuden. Senón, nunca creceremos. É fácil a conclusión.
O hermanamento entre Mos e Pecinov representa unha oportunidade única para fortalecer a cooperación internacional a nivel local, xerando sinerxias positivas para o desarrollo económico, educativo, social e cultural de ambas comunidades, con Grupo Copo como motor común desta alianza, consolidando unha relación basada na cooperación e o entendemento mutuo, e, por suposto, tendo en conta, como xa dixe, os veciños de Mos que están en Pecinov e os de Pecinov que están en Mos. Gracias, Julia. Gustavo? Ben, hai que se creen vínculos culturais, económicos, etc. Sí, perfectamente. Nós o que primeiro que lle dixemos é que todo o que está vostede expoñendo non está no expediente. Non está no expediente. Vostede fai unha serie de argumentos que, bueno, habrá que sustentalos un pouquiño máis, pero que son perfectamente válidos, se aí non lle negamos, pero iso non está no expediente. Non nos presentaron nada. O único que nos dixeron, e acaba de repetir, é que é unha idea de Copo e que vostedes recolleron. Bueno, Pecinov, díceme, por que non se pode... Bueno, tamén se pode facer con Copenhague, pódese facer co Porto, pódese facer con Lisboa, pódese facer con todos os concellos da Unión Europea. E fora da Unión Europea tamén. Podemos ir a Curitiba, a Brasil, tamén. O sea, se pode facer vínculos e crear os vínculos con todo o mundo. Con Gaza tamén. Con Gaza tamén podemos crear un vínculo. É outro irmanamento que se pode facer. Podemos facer esa proposta tamén. Porque aí quizá é máis necesario facer un irmanamento porque se está masacrando a un pobo. Tamén é unha boa excusa esa. Non lle parece? A cuestión é que ten que estar mellor sustentado, ao noso entender. Sí, a parte económica entendemos que é importante saber que custe vai ter para as arcas municipais ou non. Iso é importante sabelo. Por iso nós o que máis lles recriminamos neste momento é que isto está moi verde. Se vostedes traen un expediente ben armado, ben explicado, que non só sexa a Copo lle parece boa idea. Bueno, nós presentamos neste pleno moi boas ideas e nos dicen que non todos os días. Entón, nós o que lle pedimos é que sustenten moitísimo mellor. Vostede me dice que se levan de maravilla con todos os concellos alrededor. Bueno, non é certo, porque nós falamos cos compañeros de outros concellos. Por exemplo, na mancomunidade, ali están os alcaldes de outros concellos e non teñen relación a ninguna. É que levamos anos para facer, mira, do mismo color político, o Porriño e Mos, ainda estamos sin facer o deslinde dos concellos, de tan ben que se levan. Bueno, xa non vou falar de Vigo nin de Redondela. O sea, entón non veña a decir que por estar no xeo destino e recibir algunha subvención e ir a Madrid a feira de turismo, que iso xa é bueno, que hai uns vínculos creados increíbles, porque non é certo, porque non nos temos nin co Porriño, que é triste decirlo. Entón, nós o que lle pedimos é que isto se sustente moitísimo mellor e está ben ir a Pecinov a facer un irmanamento, pero tamén está moi ben facelo cos concellos do lado. Gracias, Gustavo. Julia. Solo por responderlle, lle repito o primeiro punto do protocolo a seguir, acuerdo plenario de inicio do hermanamiento, que é o que facemos hoxe. No segundo punto, redacción da memoria de hermanamiento tendrá todas as explicacións que pida nesa memoria que se presente po seguinte pleno para dar o terceiro punto, que é o acuerdo plenario de hermanamiento. E iso xa lle expliquei na comisión, que non teñen no expediente ninguna redacción de memoria porque hai que aprobalo hoxe para poder redactar a memoria para que veña o seguinte pleno. Hoxe decidir, queremos comenzalo ou non queremos comenzalo. No seguinte, me gusta a memoria a voto ou non me gusta a memoria non a voto. Home, o protocolo está moi claro. Iso por un lado. Segundo, fala moi pouco, como dice, cos seus colegas de outros partidos. Senón non diría o que dice da relación. Nada máis. Gracias. Era o que me faltaba por oír. Terminaría eu esta intervención. Que vostede me diga que non teño boa relación e que me levo mal cos alcaldes limítrofes. Era o que me faltaba por oír. O que sí me dá unha nota do pouco que vostede fala cos seus compañeiros do BNG. Porque teño unha relación extraordinaria con Ángela, unha relación extraordinaria con Sandra. Creo que non son do Partido Popular. Unha relación extraordinaria con Paco Ferreira. Con Digna Rivas, que tampouco é do Partido Popular. E Paco tampouco é do Partido Popular. E teño por aquí algún máis. Loli Castiñeira ou Enrique o de Tui non son do Partido Popular.
por suposto, o de Nigrán, e tamén cos meus compañeiros, con Sito Almuiña, con Malta Valcalce, con Nava Castro, con... Sí, e lle molesta que yo diga, primeiro porque lle acabo de decir algo que desmonta a súa mentira. Porque vostede non ten nin idea da relación que temos todos os alcaldes entre nós. Non ten nin idea, non. Entón lle minten, os seus compañeros lle minten, pero máis ben creo que vostede é o que non se relaciona cos do seu partido. E, polo tanto, claro, cando un fai alternativas para intentar chegar a algunha bancada ao Parlamento de Galicia, pois o mellor corres os riscos. Eu, ambicións políticas, teño as que vostede sabe, que seguir sendo alcaldesa de Mos. Vostede está deseando sentarse no Parlamento, como a miña compañeira Feli, e, polo tanto, o tempo dirá. Pero na oposición, eso sempre. Mire, fala dos límites con Porriño. E aquí voulle enlazar cos límites con Vigo e co alcalde de Vigo. Porque vostede, apuntei eu aquí, que dixo que non lle deixa de sorprender moitas cousas. A min sí que non me deixa de sorprender que vostede se sorprenda de que eu non me leve ben co alcalde de Vigo. Claro que eu teño mala relación con Abel Caballero. Sabe por qué? Por defender os veciños de Mos. Por defender os que non poden ir no Vitrasa, que teñen que pagar máis porque non poden ter a Paz Vigo. Por defender que o Vitrasa non chegue a Mos. Por eso me levo mal, e tamén por intentar torpedearnos por terra, mar e aire o proxecto A Fouteza que se está desenrolando en Mos. Bravo! E tuvo sempre moitas ocasións para meterse con nós. Ese señor co que eu non me levo ben, o que quere é que Mos sea un territorio de paso. O que quere que a xente de Mos nos fagan túneles, autovías, autopistas, o que sea necesario para que el teña todo o que cree que Vigo necesita. E Vigo nunca vai a crecer se Mos non crece. De feito, Vigo está crecendo hacia dentro, non pode crecer hacia o mar. E por eso aquí crecemos, porque temos un plan xeral e estamos asentando industria que non pode asentarse en Vigo. En Vigo hai moitas aceras, hai moitas plantiñas, hai moitas escaleras mecánicas, pero en Vigo non hai industria como tiña que habela, porque creceron hacia Mos e seguirán crecendo. E, polo tanto, a miña relación claro que non é boa con el, porque se meteu moitas veces cos veciños e veciñas de Mos. O que me sorprende a min é que vostede diga o que está dicindo. Eu sería moi mala alcaldesa se salía nas fotos sonreindo con Abel Caballero e lle dera a man a Abel Caballero, porque Abel Caballero ataca a Mos, ataca os intereses de Mos, ataca aos veciños e as veciñas de Mos, e isto o dice calquera. Calquera, un señor do Partido Socialista, un señor do Bloque, o dice calquera. Non o digo solo eu. E tamén cos límites. Cos límites temos un problema, pero non o ten Mos, o ten calquera municipio deste planeta. Por iso vostede non ten moita idea porque nunca gobernou, nin vai gobernar. Os límites de un concello, tal e como está a legislación hoxe, quen decide tamén son os propios veciños da parroquia, do lugar. Sí. E, polo tanto, non hai un acordo con Porriño, non hai, porque os veciños de Pereiras e os veciños do Porriño non se poñen de acordo. E por eso temos que elevar isto ao Instituto Geográfico Nacional, porque eu non llevo a traicionar os veciños de Pereiras, non, nunca. E vou a respetar o que me están pedindo, e vou a defender o que me están pedindo. E Alejandro é meu amigo, pero Alejandro ten que defender o del, e eu teño que defender o meu. Ahora, que vostede diga que non nos levamos ben é para morrer. Outra cuestión é o de Vigo, porque o de Vigo é que nin se presenta, sabe? Cando convocamos os concellos, a Redondela ou a Porriño, os alcaldes se presentan. O de Vigo nin se presenta e ademais dicen á prensa de que quen son eu para convocalo a un deslinde. Sí, pois por eso non me levo con el, por eso non falo con el. E yo digo clarísimo, ademais. E non estamos na mancomunidade de Vigo? Non estamos, nin estaremos mentras ese individuo se siga querendo reír de nós. Menos mal que gobernamos nós, porque efectivamente a xente de Mos é moi lista, por iso vostedes están aí sentados. Porque o único que quere ese señor é convocar un chiringuito. Eso é un chiringuito para qué? Para que vale a mancomunidade? Eu creía na área metropolitana. Fui unha defensora a ultranza da área metropolitana. Pero por qué? Porque o primeiro que nos move a todos, o que nos une a todos e o que todos necesitamos na área metropolitana é un transporte metropolitano digno para todos iguales. E resulta que no momento que hubo que efectivamente poñer eso en marcha, el
o que había firmado rompeu o documento e dixo, non, o Vitrasa é de Vigo. Entonces, por eso lle estou explicando porque eu non me levo ben con Abel Caballero. Pero con todos os demais me levo fenomenal. Pero moi ben, e máis, con algún compañeiro seu me levo mellor que incluso con algún do meu partido, porque isto é así a vida mesma. Pero podo presumir de que me sinto querida cos alcaldes da área metropolitana e eu tamén sinto que son personas do meu agrado. Dito isto, todo o que sea crecer, vostedes van a estar en contra, o demostraron aquí moitas veces. Por certo, levamos todo un ano sin escoitar unha pregunta. Canto vai a costar a Volta Ciclista a España? Pois hoxe yo digo eu, porque como vai a ser xa o pleno seguinte non xa habrá pasado a volta, xa lle digo eu que non nos vai a costar nada a Volta Ciclista a España, pero non se olvide que o 9 de setembro está convidado a recibir a chegada da Volta Ciclista a España a Erville. Todo eso lles molesta, porque vostedes realmente o único que queren é pois tratar de afear a nosa xestión. Non lle importa que mos creza, que mos pois atravese fronteiras, que deixemos de ser un territorio de paso. No, todo eso non lle importa. O que lle importa é a ver onde podemos encontrar algo para afearlle a alcaldesa. E eu pois coincido con todo o que dixo Julia, coincido co que dixo ademais do xeodestino, do GDR, de todo o que compartimos cos concellos veciños e, bueno, pois, efectivamente, incluso outro día facían unha convocatoria o 7 de agosto en Pazos de Borbén e eu lles decía que, por favor, respetasen o festivo de Mos. A cambiaron para o día anterior, para que puidéramos asistir todos. E isto é un expediente que se inicia, que chegará a toda a memoria e non hai que ter unha razón histórico-cultural solamente. Esa tuvo Bayona, evidentemente. Pois que suerte poder ter unha carabela e ter un rexistro na historia do mundo como ten Bayona, non? Pero Gondomar, por exemplo, está hermanado con Gondomar de Portugal porque se chaman da mesma maneira e non hai máis. Pero que fai un concello cando fai este tipo de lazos? O que fai é enriquecerse, o que fai é que creza pois internacionalmente e en este caso ademais é que xusto somos un concello igual que a eles. Eles están pois máis cerca de Bratislava quizás que nos de Vigo, pero é unha similitude tanto en habitantes como no propio concello, como a propia factoría. Entón, é unha proposta que parte de Copo Ibérica, que ten todos os meus respetos e que me pareceu que se tiña que considerar. Tivemos unha reunión co alcalde de Pecinoc e foi, pois, a verdade, que toda unha experiencia de creo que isto só pode traer cousas boas. Só pode traer cousas boas. Cantas vai a traer? Hombre, non sei. Canto vai a costar? Hombre, pois de entrada non vai a costar nada. O que vamos é hermanarnos. Efectivamente, nos van a convidar a conocer Pecinoc? Sí. Lles convidaremos a que veñan a conocer Mos? Tamén. Pero de que estamos falando? Entonces, bueno, pois, isto é un expediente que se inicia, que explicou damondo Julia, e ademais é que é, para min, un orgullo hermanarme con un concello en Eslovaquia que se fixou en nós e por un tema empresarial que é tan válido como un tema histórico ou porque nos chamemos igual que outro concello. Así que espero que cando sexa a aprobación definitiva o seu voto mude. De entrada, procedemos á votación da iniciación deste expediente. Votos en contra, BNG, abstencións, Partido Socialista. Votos a favor, Partido Popular. Queda aprobado por maioría. E procedemos ao último punto da orden do día, que é o expediente 2837 de 2018, que é a aprobación do novo convenio de colaboración entre o Consorcio Galego de Servicio de Igualdade e Benestar do Concello e o Concello de Mos para o programa Xantar na Casa, que foi a comisión informativa. E tamén favorablemente na comisión informativa do pasado 23 de xullo. E agora ten a palabra Sara Cebreiro. Propomos a aprobación deste novo convenio de colaboración entre o Consorcio Galego de Servicio de Igualdade e Benestar e o Concello de Mos para o desenvolvemento do programa Xantar na Casa no noso municipio. O primeiro convenio é de data de 2010, polo tanto, tendo en conta de que os beneficiarios eran 10
vamos a pasar a que sexan 15, temos que firmar este convenio e decir tamén que este é un programa que está en auxe e que cada día pois, é máis demandado. Son beneficiarios deste programa as persoas empadronadas en MOS e que teñen que cumprir con unha serie de requisitos, entre eles pois, que sexan persoas maiores de 60 anos, que teñan limitada a súa capacidade de autonomía personal e sen rede de apoio, que sexan persoas dependentes que carezan de apoio familiar e requiran de axuda para a preparación de alimentos ou que sexan persoas de 60 anos en situación de exclusión social técnicamente avaliadas polos servicios sociais do Concello e sempre que estean intervindo dese outro programa para resolver a súa situación de exclusión social. O Consorcio desenvolve este programa Xantar na Casa, como lles dixen, desde o ano 2010, a relación é facilitada sempre, a relación dos usuarios polos servicios sociais. Este xantar se sirve 2 veces a semana para que teñan o xantar os 7 días da semana. É unha alimentación completa, equilibrada, variada e adaptada ás súas necesidades, aos seus gustos e aos seus hábitos, e todos os menús están supervisados por persoas técnicas especialistas en nutrición e, ademais, pois é importante que se realiza periódicamente unha enquisa de calidade e que, falando con Loli outro día, pois a verdad que os usuarios están todos contentos cos menús. Pasamos, polo tanto, de 10 a 15 plazas, o menú é de 7,32 euros diario, o usuario fai unha chega de 1,95 euros, o Concello de 1,95 e o Consorcio de 3,42, o que dá o 7,32. Contamos no orzamento anual con 10.000 euros para este programa. En principio, nada máis. Gracias, Sara. Partido Socialista. No Partido Socialista, pois todo o que sexa manter e aumentar pois servicios sociais e todo este, como neste caso, pois votaremos a favor, claro. Moitas gracias. Venga, nada. Votamos. Votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. Antes de pasar a rogos e preguntas, quería leerlles unha carta da Asociación de Residentes de Mos en Bos Aires. Queridísimos alcaldesa y miembros de la corporación, no hay más que agradecimiento y emoción por este viaje plagado de momentos inolvidables. Comenzando por la distinción recibida como valedores de la Rosa de Mos, cuyo decálogo hemos memorizado para ser cumplidores fieles de él. Al respecto, y desde hace muchos años, se replica en esta 11ª parroquia la difusión de la Rosa de Mos, su cultura y tradiciones que orgullosamente representamos en la diáspora. La visita a algunas de las parroquias y la cálida recepción de cada una de ellas no hizo más que hacernos sentir en casa. El haber compartido escenario con otros grupos folclóricos nos llena de satisfacción. Cada uno de ellos nos dejó una enseñanza y tratamos de transmitir la alegría que ello significaba. El recorrido de la Ruta dos Muiños de Pereiras, las excursiones a Santiago visitando el Parlamento, la recepción generosa de su presidente, don Miguel Ángel Santalices Vieira, a Tui con su antiquísima catedral, a la fábrica de zuecos, obrador de gaitas, Valensa, etc. Hicieron especiales cada uno de los días de nuestra estadía. Mención especial para nuestra visita a la Escuela de Coto Torrón, tan cara a nuestros sentimientos. Su directora, Ana Martínez, fue la anfitriona cálida y generosa en el recorrido de esa escuela inaugurada en el año 1932, donada por los emigrantes mosenses, hoy reconvertida en una escuela infantil. Cuánta historia de cada uno de los alumnos que pasaron por ella, la memoria está vigente. Como rezaba la bandera que preparamos especialmente para este viaje a nuestro querido concello, después de 15 años, hai outra Galicia que vai no sentimento. Y cuánta verdad encierran esos versos del poeta Manuel María, ya que aún a más de 10.000 kilómetros la galeguidad y el sentir mosense no caducan, y nos sentimos afortunados de tener un lazo tan estrecho con el Mos de Galicia. Para finalizar, reiteramos nuestro inmenso agradecimiento por el esfuerzo que significó para ese concello, ayudarnos a cumplir este sueño inolvidable, y los esperamos con gran ilusión para festejar juntos nuestro 108 aniversario. Fuerte abrazo, Isabel Vilela, presidenta.
Bueno, pois esta é a carta que chega, que aproveito eu tamén para darlle as gracias en especial a Sara, que foi a que organizou todo con tanto cariño, e a todos os que acompañastedes a esta xentiña que tanto queremos. E bueno, vamos a comunicación xa, rogos e preguntas. Partido Socialista. Hola, bons días. A vista de información sobre a acta da adxudicación e a posterior acta da Xunta do Goberno Local, a empresa adxudicataria de limpeza de desbroce de camiños ten que realizar neste ano 2025 actuacións durante 6 meses e medio, de mediados de maio a decembro. Debido ao retraso da adxudicación deste contrato, os camiños nos levaban xa tempo sen un adecuado mantemento e, a pesar do inicio das actividades de limpeza, hai moitos comentarios negativos sobre a celeridade con que se están a realizar os traballos de desbroce. A estas alturas do ano xa deberían estar finalizada a primeira fase de limpeza dos camiños. Rogamos que xa que debido ás circunstancias da adxudicación do contrato levamos un considerable retraso no desbroce dos camiños, se aumenten os recursos para acelerala. Podo seguir. Seguindo co tema dos camiños, ademais da limpeza, rogamos que se restitúan aquelas sinais verticais que por calquer motivo foron dañadas, quitadas e non se volveron a repoñer. Tamén que se procura que sexan perfectamente visibles, isto vai co desbroce tamén, evitando no posible que as herbas impidan a súa visibilidade. Seguindo tamén cos camiños, tamén é necesario un repaso de pintura nas sinais horizontais, tanto das que limitan os bordes dos camiños, como os de sinalización de stop, ceda ao paso, ou tamén nos badéns que indican a reducción de velocidade que hai que facer, bueno, o que máis que dificultan, o sea, restrictivos de velocidade, porque en algúns deles a pintura non está ben e non se pode saber que hai aí un resalte. Nada máis, grazas. Gracias. Algún rogo máis? Gustavo? Ben, vamos a insistir, como fixeron os compañeros do Partido Socialista, co tema da limpieza de camiños. Vamos a falar un en concreto, pero este é un símbolo do que ocorre en varios camiños, en concreto do camiño de Arufe en Cela, que está ao carón do camiño da Costa da Morte. Os veciños dali queixanse de que se limpou o camiño da Costa da Morte, pero da Arufe non. É algo que veñen denunciando hai varios anos que ocorre, que se limpa un camiño do lado e o que está ao lado, que literalmente as herbas tapan os colectores, literalmente, non se limpa. Pero que este é un exemplo que está ocurrindo ao longo do Concello, que se limpa un camiño e de repente o que está ao lado, que tamén ten moitísimo maleza, non se limpa. Entón, nós o que solicitamos ao Goberno é que se cree un plan de limpeza coherente e lóxico, é dicir, que se limpe toda unha zoa. Se nos parece ben que se hai unha festividade se limpe esa zona, ben, pero o camiño do lado non ten sentido que quede sen limpar. Entón, o que lle solicitamos é que creen un plan lóxico e coherente de limpeza de camiños e que non haxa veciñanza que se sinta de segunda con respecto a outros lugares. A ver, esas cousas pasan porque o que non podes é poñerte a limpiar unha parroquia sola sabendo a xente que tes, é de ter unha parroquia totalmente limpia, porque tendrías que meter a xente que está a traballar para limpiar, por exemplo, a parroquia de Tameiga, tendría que botar un mes inteiro toda a xente para limpiar a parroquia, iso sabe de lo ben, porque todos os camiños teñen que limpiarse. Se te metes a xente toda na parroquia de Tameiga e as outras novas parroquias non as limpias, entón é verdad que a veces limpias un camiño que está moi mal e despois saltas para outra parroquia, moitas veces polas festas, e o outro camiño non quedou limpio, porque procuras ter as parroquias o mellor posible, o que non podes ter unha parroquia ben limpia ou dúas ou tres e as outras 7 non. E como a xente non é suficiente, e foi verdad que este ano empezamos tarde, po ano vamos a empezar antes, xa vos garantizo, en marzo empezarase. Gracias, Mero. Ben, só decir que o que estamos pedindo é que se cree un plan, o sea, que se ordene mellor a limpeza. Falamos do camiño da Arufe en Cela, pero hai outros exemplos. Xa, pero é que a veces o plan ten que ser así. Que faz? Posta a limpiar todo Cela
porque Cela xa se limpiou este ano 2 veces en algúns sitios. O que non pode é limpiar todo Cela, igual que me gustaría que pasara o trator e logo inmediatamente pasara a xente, que quedaría perfecto. Pero o trator fai 1 kilómetro ao día e a xente non. Entón, eu entendo e sei que ten razón. En todo caso, o contrato é por 4 anos, non? 3. O sea, outros 2, o sea, 1 e 2 máis prorrogados. Sí, bueno, sí, que estamos de acordo, vamos. Déixeme rematar, por favor. Entonces, son 2 anos máis outros 2 anos. Con isto que quero decir? Pois que vamos a intentar que o ano que ven se empece antes. Gustavo. Ben, vostedes acaban de anunciar, o Goberno acaba de anunciar un acordo cos sindicatos para a modificación da RPT. Nesta modificación, vostedes decidiron non crear o posto de directora do CIM, algo que se comprometeron varias veces aquí, en comisións, de que se iba a facer. Algo que, por certo, o portavoz do Partido Popular dixo en comisión que nunca se comprometeran. Aquí teño a acta do 24 de outubro, onde vostedes, como goberno, dicen que se vai crear o posto de directora do CIN. Pero non só foi en comisión, tamén en pleno prometeron que se iba a crear o posto do CIN. Unha vez máis, minten e non teñen palabra. Porque dixeron, e me dixeron na comisión, que nunca o dixeran. E teño aquí a acta que o podo mostrar, pero hai máis. Por tanto, pedímoslle ao goberno que, xa que presumen de coidar o CIN e de estar moi preocupados polo seu funcionamento, que se comprometan aquí públicamente que na RPT que van a modificar inclúan a creación do posto de directora do CIN. Eu teño que contestarlle a vostede que hai unanimidade entre os sindicatos, entre a CIGA, o CESIF e comisións e o goberno. E a ese consenso se chega pois porque todo o que os sindicatos demandan yo aceptamos e todo o que nós creíamos necesario a eles tamén lles pareceu. E todo o que se fixo foi o que se comprometeu este goberno coas persoas coas que vostede fala, que son as mismas coas que nos falamos, e lle aclarei que o meu compromiso efectivamente era consolidar o Centro de Información á Muller e que o Centro de Información á Muller este na RPT. Por lo tanto, anuncio que a partir de que se aprobe a RPT, porque eso tamén é certo, é que claro, é que nadie valora que hai unha RPT nova, é que traballamos durante un ano para ter unha RPT nova e que estamos con unha mesa de unanimidade todos xuntos. No, deso non se fala. Entonces, imagínense o que é asumir agora 200.000 euros máis no presuposto para personal. Deso non se fala. Pois 200.000 euros máis costalle ás arcas públicas a partir do ano que ven o cuadro de personal. Lles parece pouco? Pois eso significa que todo o que os traballadores, os sindicatos, pois consideraron que había que ter en conta, o tivemos. E isto tamén. E se chegou a un acordo con eles tamén para que aceptasen que o Centro de Información á Muller estivera na RPT porque hasta ahora non estaba. Hasta ahora non estaba. E a alcaldesa cumple a súa palabra. E o Centro de Información á Muller está na RPT. E iso nos costa, pois, o que nos costa. E efectivamente nos podía costar todavía máis. Sí, pero si isto é infinito. E en personal tamén podíamos ter 3 personas máis. E na intervención, e en vías e obras, e en parques e en xardíns, en todas partes. E o Departamento de Política Social ten unha 4ª traballadora social máis na RPT. E o Departamento de Política Social ten o CIN na RPT. E a vostedes non lles vai a valer nunca porque están na oposición. E nin tendo os sindicatos todos a favor, están eles tres señores a favor. Imagínense. Pois que sepamos enteiro que o Concello vai asumir 200.000 euros máis desta alcaldesa e este goberno dispostos a sacrificar outras cuestións e poñelos a disposición do personal para melloralo, para reforzalo e para que este todo o mundo de acordo. Máis preguntas. Quería só comentar unha cousa milla ao concelleiro. Con respecto á dirección do CIN, se lle trasladou unha mesa de negociación aos sindicatos se querían ter unha dirección asociada a un posto e dixeron que non, os sindicatos, maioritariamente. E con respecto ao que dice que eu mentín, eu sempre me referín, e aí tuvo que haber unha malinterpretación das miñas palabras, porque as traballadoras do CIN, a directora e os sindicatos están nas actas, sempre falei de unha
a directora na mesma situación con unha bonificación e as dúas plazas novas. Eu nunca me referín a unha plaza nova do CIN. Está mentindo. Xa lle digo que se usaron mal as miñas palabras. Sempre falei con elas e con vostedes nestes términos. Sempre, sempre. E non lle vale. É unha cousa máis. Sempre está dicindo que non lle hicimos acceso, que non pudo usted estar na negociación, pero que vostede non contende que está na oposición. E quen goberna a RPT, quen a decide, é o goberno cos sindicatos e temos maioría. Está contestado, Leo. Máis preguntas, Gustavo? Vostede mentiu. Gustavo, cíñase as preguntas, non hai debate. Vostede fixo unha exposición, nós lle contestamos. Agora toca outra pregunta ou outro rogo. Según o reglamento ten que contestar unha persoa, non dúas. Por favor, a pregunta ou o rogo seguinte. Por iso lle replico ao concelleiro que mentiu en comisión está na acta. Vostede dixo creación do posto de directora. Ben, a última cuestión. Fai uns días fixemos unha denuncia pública de que se levaban 3 anos sin revisar as mangueiras de incendios neste concello. Ben, o venres 18 de xullo, a empresa foi a revisar. Cal foi a sorpresa? Que na pegatina de revisión puxeron que a revisaron en febreiro. Aquí ou hai unha negligencia por parte da empresa ou hai unha negligencia por parte do goberno. Entón, en calquera caso, isto hai que averiguar o que ocurriu. Entón, a pregunta é, o goberno abriu un expediente ou ten pensado abrir un expediente para aclarar o que ocurriu? Que fagan a revisión o 18 de xullo e poñan que a revisaron en febreiro, que estén 3 anos sin revisar cando a empresa leva un ano. Moitas gracias, Gustavo. A verdade é que a vostede lle gustaría que houbera unha neglixencia por parte do goberno. A vostede lle gustaría que nos pasaran as peores cousas, aínda que lle pasen a mos, pero non está tendo sorte. Así que lle vou a dar a palabra ao concelleiro para que lle resposta. Ben, despois de que vostede non se dixira nin a responsable do contrato, porque antes de facer esa denuncia pública o normal é ir a xunto da responsable do contrato e preguntarlle se iso era certo ou non era, ou o xefe de servicio de emergencias que o que fai a revisión sempre que a empresa. Díxenlle que tiñamos un concelleiro con iniciativa, con vontade de bombeiro, entonces tiña que poñerlle a pegatina por fora a revisión. A revisión das mangueiras, según o Real Decreto 2017, ten que estar na propia lanzadeira. E na lanzadeira estaba a fecha de febreiro. O sea que o que minte é vostede. Vostede dice que conta mentiras, pero como fixeron o panfleto este do BNG en toda Galicia, ten que facer control C, control V, pegar e faltabanlle noticias, meteron unha que era mentira. Vale? Entonces, quero pedirlle que se disculpe públicamente porque a mangueira estaba revisada, pero as pegatinas de fora non son obligatorias, son as que están na lanzadeira, nas lanzadeiras, e pedimoslle que, por favor, para a súa dúbida, que quen ten que manipular a lanzadeira é un profesional, non pode ser un civil, que lla puseran tamén por fora. Bueno, eu para rematar vou entregar as facturas das comidas do goberno que preguntou cales eran os gastos das comidas do goberno do ano 24 e do ano 20 da alcaldía e do goberno, todas as levo, todas. As comidas do goberno e da alcaldesa de 2 anos e que costan 380 euros. Aí ya paso. Se levanta a sesión. Moi bons días.